Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a Galicia Confidencial o convite para estar aquí con eles apresentando o que é a banca ética nun día e nun lugar concreto que é aquí no CEGAC, onde hoxe pola mañá vaise a facer a sinatura oficial da fusión das caixas e o respaldo da instancia política do país, non? Van a vir os representantes das directivas de Caixa Galicia e Caixa Nova e o presidente da autonomía galega. Aquí o que vamos a intentar explicar un pouco é as diferencias que hai entre a banca convencional e a banca ética, non? A banca convencional podemos ver aquí cunha pequena visualización como a concentración do poder económico e a consolidación e a fusión do capital está defendido tanto polo poder político como polas forzas do Estado, cando a banca ética é unha iniciativa da cidadanía que se construe dende abaixo, non? All of my most sensitive areas are inflamed. My extremities pulsating with tingling. Unha cousa que trascende o que é en sí mesmo a cuestión meramente económica do que é a banca ética é a cuestión da liberdade. Hoxe en día, se vemos aquí a xente que congrega esa fusión de capital, podemos ver como os poderes políticos están aquí facendo unha asignatura sen que ningún cidadán ni cidadá se presentara unha iniciativa popular nin que ninguén decidira absolutamente nada desto. Acabamos de ver aí un par de días unha reunión no Palacio da Moncloa, no Estado español, onde o señor Rodríguez Zapatero fai un convite a grandes empresarios e ele está sentado á dereita, porque está do lado da dereita, do señor Emilio Botín, que chega a unha reunión dentro da Moncloa co seu periódico a tomar o café pola mañá, como se fora a tomar un café como un amigo e toma por bufón a nivel social como intenta espallar a súa lógica dentro da cidadanía. Podemos observar como a aglutinación de medios de comunicación que ten a banca convencional vai levar un mesmo discurso a todos os medios de comunicación para espallar unha lógica de fusión e de forza de servicio á cidadanía que en ningún caso ten que ver en ningún momento cos valores nin as necesidades reais da cidadanía. Un volumen de negocio de más de 108.000 millones de euros y que cuenta con más de 3 millones de clientes, que va a ser la entidad líder en las 4 provincias gallegas, con una cuota de mercado de un 45%. Cales son as diferencias máis evidentes entre a banca ética e a banca convencional? Na banca convencional, as inversións que fai non están suxeitas a ningún beneficio social, únicamente polo lucro e pola especulación financiera. Ningún usuario nin cliente de Caixa Nova nin de Caixa Galicia pode decidir onde se queren ou non queren invertir o seu capital, non? O seu capital aforrado. Tanto Caixa Nova e Caixa Galicia poden facer inversións en industria militar, en industria contaminante ou favorecer un tipo de economía que denigre socialmente aos cidadáns e ás cidadáns e as súas condicións materiais. A nova gran Caixa Galega ten que facerse digna dos enormes desexos e expectativas colectivas que xerou. En primeiro lugar, cunha xestión profesional e independente. Unha xestión profesional e independente que garanta a solvencia coa que naceu e que reforce a solvencia coa que xa é recoñecida Galicia hoxe. A Caixa Galega non nace para ser un problema máis en medio desta crise, senón para formar parte das solucións de Galicia, para combatir a recesión e para eso agradecemos o apoio de todos vostedes. Esta unión nos hace más grandes y con más posibilidades de ser más eficientes, más solventes y nos abre el camino para obtener más financiación
en los mercados mayoristas. Hoy nace una entidad financiera como nunca antes ha tenido Galicia. Una caja enraizada en la esencia gallega, comprometida con su tejido empresarial, con sus gentes, pero con una visión global, abierta al mundo, especialmente comprometida coa economía de Galicia e cos máis necesitados. All of my most sensitive areas were inflamed. My extremities pulsating with tingling. A banca ética, pola súa contra, ten o principio fundamental da transparencia e da autonomía da xestión do seu capital por parte dos socios e das socias. Isto é unha cousa fundamental que ten que ver con dous eixos claros. Un é a capacidade de decisión e a transparencia. Ningún cliente de Caixa Galicia nin de Caixa Nova pode ter un informe detallado do uso dos seus cartos en ningún momento, nin pode pedir que non se invirta nada dos seus cartos en ningún dos valores que cree negativos para a sociedade ou para a cidadanía en xeral. A finalidade da banca ética é o poder dotar dos recursos materiais a toda a cidadanía para poderla liberar económicamente de calquer tipo de presión que se faga dentro dos centros de poder. Dentro do mundo da banca ética hai tres niveis. Un é o micro, outro é o intermedio ou o meso e outro é o estructural e o macro. Dentro do micro, na Galicia existe a asociación Aisopeto, que é unha asociación que se dedica fundamentalmente ao aforro de proximidade e a inversión de cercanía coa concesión de microcréditos. O nivel intermedio é a asociación ou asociacionismo financiero ético entre asociacións ou colectivos, e o que facilita é a posibilidade de xestionar as súas actividades cun fondo económico común que fan entre eles e que non dependan da necesidade ou non da valoración positiva por parte da banca convencional. E hai outro nivel que é o nivel máis grande, que é o nivel estructural, que é onde se encadra a lógica de Fiare, que o que intenta é, por primeira vez no territorio español, poñer a posibilidade de que a cidadanía poida elixir onde meter o seu capital, é dicir, ter unha estrutura bancaria regulada polo Banco Central Español e polo Banco Europeo que permita a toda a cidadanía decidir onde fai os seus depósitos, onde ten os seus aforros, a súa conta corrente. Pois hai uns requisitos económicos, tanto de capital social como de depósitos, dun volume moi grande. Por eso o proxecto Fiare o que intenta é aglutinar o maior número posible de movimentos sociais e de cidadáns que teñan unha sensibilidade e unha lógica combativa ao sistema financeiro convencional. O primeiro que hai que clarificar é o modelo ou o nivel onde un se quere situar, se tanto nas microfinanzas, se no nivel intermedio, se no estructural. Hoxe en día, para participar na constitución dunha banca ética, o que se necesita é facerse socio ou socia depositando capital social. O capital social que será o que permita que Fiare sexa unha cooperativa de crédito. Outorgará ao cidadán ou a asociación ou colectivo que se integre a capacidade de ser propietario do banco, cuestión que é imposible en ningún tipo de cuestión financiera convencional. Cidadáns que queiran apostar pola banca ética e queiran facerse socios cooperativistas, a aportación de capital social son de 300 euros. No caso de ser unha asociación, un colectivo, a implicación de capital social son de 600 e no caso dunha empresa ou institución pública serían de 1.800 euros.